Estamos achegándonos a case o ecuador desta corentena, desta situación excepcional que están vivindo os nosos gandeiros por mor desa dermatose nodular contagiosa. Hoxe estamos nun lugar que é un auténtico bálsamo para todos estes gandeiros para que poidan operar mínimamente estes días. Óscar, onde estás? Aquí estamos, Rocío, nunha destas cortes de trato onde agora os nosos becerros teñen que vir aquí, pasar un anaquiño para poderlles dar saída, claro. Como funciona esta corte de trato, Javi? Pois funciona, de aquí agrupamos os animais o menor tempo posible e adaptándonos a todas as normativas que nos poñen desde a Xunta de Galicia, como é a desinfección, a desinsectación dos camións, e intentando facer as cousas o mellor posible. Claro, estes camións son os que levan aos becerros a todos eses lugares onde haxa compradores. Sí, señor, estes camións, ahora mismo, bueno, non hai feiras, pero irían directamente aos cebadeiros. Estes camións van desinfectados e desinsectados. Bueno, aquí temos un centro de lavado autorizado e cada camión que sale daqui, pois sale que, bueno, por desinfectado e ca súa desinsección. É todo, como podemos ver. Aquí temos de feito que este camión que leva o gando, tamén temos aí dentro as cortes de trato, na que temos tamén a xente que non poida acceder eses camións ás súas casas, pois poden vir aquí e coller o gando. Agora mesmo, que o que máis temedes, Marisol? Nada, o que máis tememos é que nós estamos tomando todas as medidas habidas e por haber, ben o vedes. A xente estáse entendendo moito isto porque vivimos situacións moi semellantes cando foi do COVID, pero isto é máis alarmante porque é sanitario. Entón aquí esta xente que dadevos conta, Javi, o que fai é merca o ganau. Unha vez merca ese ganau, fai o lote, vale, podéndono facer directamente ou cando trai aquí e cando non lle queda máis remedio. Cando ben visteis aquí a orografía que temos, o sea, un pueblo, este camión non entra, entonces teñen que ir nun carrito e é o que traen, e é o que vos explicaba el, que está ao menor tempo posible. De feito, acabades de ver que están baleiras por iso, porque están extremando as precaucións todas as que poden. Pois, amigos, este é o funcionamento dunha corte de trato, esta é a situación que están vivindo os nosos gandeiros mentres toman todas as medidas para que sexa completamente seguro mover os nosos becerros e que siga adiante a gandeiría en Galicia. Rocío, esta é a situación aquí. Grazas, Óscar, encomiable ver como os nosos gandeiros tratan de seguir adiante nestes días. E, Patricia, moi chamativa a decisión de Francia, non? Esta fin de semana. Lembremos que Francia foi onde comezou todo. Sí. Eu penso que por eso as comunidades españolas, que ademais se está organizando cada unha pola súa conta, porque non hai homoxeneidade nas medidas que se están tomando, pois están todavía, bueno, pois non digo incrementando, pero sí apuntalando máis esas medidas, porque o último que quere unha comunidade é ter un foco. Se tes un foco, vas a empezar a expandir. En Gerona creo que hai 18, en Galicia ningún. Entón, está ben que estas medidas continúen, pero claro, os tratantes tiñan un problema no seu día a día, porque cas feiras e cos mercados pechados non se estaba movendo nada. Un mercado que se ten que mover a diario. É que aquí o chamativo, Carla, é que nós estamos sendo hiperrestrictivos, estando pois a 900 kilómetros estaremos de Cataluña, máis ou menos, non sei. É que aquí Francia, que foi onde comezou todo, de xeito controlado, baixo restriccións sanitarias, pero que decida abrir. Bueno, probablemente simplemente que é unha cuestión de tempo, ¿no? É dicir, eles comenzaron antes e, polo tanto, avanzan nas medidas de liberalización antes, ¿no? A ver, estamos ante unha situación en un período especial, é dicir, estamos fronte a Navidad, é un momento de venda importantísimo. Eu creo que un sector como o gandeiro europeo non pode permitirse o luxo de pechar absolutamente fronteiras e tampouco pode permitirse o luxo de decir esperemos que isto remonte só. É dicir, hai que tomar medidas nas dúas vertientes, ¿no? E por iso se está producindo encomiable, evidentemente, o nivel de protección e o nivel de investimento que supón, porque eses camións baratos non son, ¿no? Para poder garantizar a distribución de gando e, por outra parte, eu entendo que se os franceses están abrindo esas fronteiras o están facendo con máximas de precaucións. Pois agardemos que se así, porque nos xogamos moito toda España, en particular a nosa comunidade.